Arrancou máis que tapas cunha ampla variedade de degustacións en Boiro. A ruta contou con produtos do Mar da Ría, pero tamén vacúns de Galicia, ademais dos viños da IXP Barbanza e Iria. O outubro despídese cunha nova edición da proposta de Barbanza Arousa máis que tapas que comezou esta fin de semana en Boiro, Oito bares e restaurantes do municipio sumáronse a esta iniciativa que cumpre 10 anos de vida. Estamos moi contentos porque este é, unha, é un evento o máis que tapas que ano a ano suma máis adeptos, suma máis participantes, máis persoas que veñen ao noso territorio, ademais en Tempada Baixa, porque esta é unha destas iniciativas que se fai para potenciar o turismo en Tempada Baixa e tamén para apoiar a hostalería. Eh, temos moi boa acollida por parte da, dos participantes, por parte dos locais eh, dos, catro, dos catro concellos. Apoiar, sobre todo, e poñer en valor o noso produto, produto local maridado cos viños da ICP Terras do, do Barbanza e, e Iria e, e, e ademais desestacionalizar esa, esa demanda. Este ano votou andar no Concello de Boiro e na inauguración contouse coa presenza de Rogelio Santos, embaixador desta de edición do Máis que Tapas. Estou moi contento de poder estar apoyando esta actividade. Eu creo que todas as actividades que apoian os produtos eh, locales, os produtos de Galicia e os produtos dos Concellos de Galicia son importantísimas e moi boas. Nas tapas hai ternera jalleja, hai bacalao, hai volandeiras, hai mexicanos, sillóns de aquí das rías, hai anchoas, eh, están boísimas. É unha oportunidade tamén para que os que somos de aquí podamos non solamente estar a traballar todo o día, tamén salir da casa, estar cos nosos amigos, cos con nosos conocidos, e eh, que se fomente a actividade nos nosos pueblos e nos nosos concellos. No caso de Boiro, foron oitos locais que formaron parte da ruta de tapas, un deles o pan comido que deu a degustar a súa empanada de lacón con congrelos. Decantámonos por esa idea, porque é un produto que comercializamos, Eh, queríamos que a xente probara. Entón aproveitamos as tapiñas para que a xente prove, porque sabemos que lle vai gustar e así picar na venta. Xa que tamén é o primeiro ano que participa non máis que tapas. E agora como metemos cafetería, animámonos para movernos un pouquinho e participar e involucrarnos. Tamén houve propostas nas que se mesturaban produtos do mar e da terra. Son pimientos recheos de carne e mexilón. Levan unha salsa de queso d'Arzúa, e pouco máis. Quen detallou como se preparaba a súa tapa. Son mexillóns de da ría, e bueno, e a carne tamén, carne ternera galega, pero triturada, non? E bueno, facer si unha así unha salsa, e rechean xe os, pimentos, e fai unha salsa de queso, de queso de Arzúa por encima, hai que cantalos, porque fríos non saben o mismo. É pouco máis. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, destacou a boa acollida que tivo o máis que tapas en Boiro. Eh, creo que é importantísimo este tipo de, de iniciativas que salen desde Barbanza a Arousa, porque, bueno, este é crear turismo e facer marcas dos nosos eh, produtos. Se o próximo fin de semana, pois, será en Rianxo, o seguinte será en Ribeira e xa para finalizar será a do, do Caramiñal. A ruta xa deixa boiro atrás e as súas propostas para desembarcar esta fin de semana en Rianxo. Diferentes establecementos ofertarán as súas tapas do 1 ou 3 de novembro.